meus pais están todo o día traballando. E logo canto ti máis pequenos? Teño 6 e 2 máis pequenos, que toda a mañá a rolar neles, non paran de chorar. Bueno, non traballo fixetes, pero habrá que me tomar medidas. Vamos a ver con María. Un pouquiño menos, pero bueno, abondo che ben. Ti faltaches 12 días. A boa quere que aprenda a coser e nada máis. Sei que iso é o mellor que lle compra unha muller. Bueno, ai, aquí vengo. Este vai sí que me das alegría. Xan, ti solo faltaches 3 días. É que un día tiven que ir por carburo á taberna 2 latas de sardiñas. E os outros 2 días estiven enfermo. E logo de que te doías. Da barriga, pero o meu padriño deu un trago de auga ardente e pasoume de contado. É que temos unha cousa moi boa, porque non faltaches á escola. E outra mala, temos que falar co padriño. O aguardente é malo para os maiores, xa me dirás como é pos pequenos. Bueno, e antes de xogar vamos dicir outra cousa máis. Tedes que falar cos vosos pais para que vos manden mal hostia. Está moi ben axudar cos nenos, cuidar os maiores, saber coser, todo eso moi ben. Pero as mulleres e non os homens teñen que aprender cousas para defenderse despois na vida. Así que teñen que falar cos vosos pais, a ver se vos mandan en cousas. Ben, estimo de deixar, nos dedicar a unha cousa máis directa. Temos que xogar ao fútbol. Como se xoga? Eso ven xogar ao fútbol. A ver, vou escoller a Sabela, ven para aquí. Queres a Sabela. Ti non vas ter caso neste xogo, pero tens que buscar a ver a quen da podes cantar. A pregunta que tens que facer é, na tua casa hai fume? Os demais cada un colle piñas e fai a súa casina. E cambiades de casa, a ver se Sabela o nada pillado. A ver, ale, colocado. Para onde vas, trae as piñas para aquí, un poquinho hasta aquí. María, un poquinho hasta aquí. Así. ¿Está? Ala, ahora comenzamos los xogos. Na túa casa hai fume? Non, hai na casa de Marta. Na túa casa hai fume? hai na casa de Xan. Na túa casa hai fume? Non, hai na casa de María. Ai, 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 ai. A Na ver, túa casa hai fume? Non, hai na casa de Marta. quen chegou antes? Na túa casa hai fume? hai na casa de Manuel. Na túa casa hai fume? Non, hai na casa de... Na túa casa hai fume? A ver se no has cogido casa, ¿eh? ¡Hala! ¡Hala, qué desayuno! A ver, María, tiene una pandada. Bos días! ¡Buenos días! A ver, nenos e nenas, vive para a deixa do xogo. Aquí ven a Hermesinda coa comida das 10. Que cansada vinde, xa estou. Pensei que non tan chegar. Ai, muller, tardaches abondo. Xa pensei que che pasara algo polo camiño. Hola, boa, a mestra queríame mandar ver de ti. É que topei con estas mulleres que viñan camiño no cara aquí. Enredaronme. Mas ben enredáchenos ti a nós. Eres unha lareta. Non paras de falar. E sempre anda con conta. Sempre. Bueno, non riferes, ó. Non vos poñades así. Ese non é indiscreción. E logo pa donde iades? Xa lle dixen que viñan camiño cara aquí. Ala, xa estás ti contestando. Non poden contestar elas. Tenías razón de dicir que eras unha lareta, Mas muller. non saben. Imos facer as borreas. A semana pasada estiveron os homens cavando no monte. E nós agora imos facer as borreas. E como se fan? Pois hai que colocar un montón de toxos secos e colocar os torros encima coa erva de cara abaixo para que ardan ben. Ímonos encamando os torros e colocándoos ben colocadiños. E cando facedes unha borrea xa lle prendedes lume? Ai non, hai que facelas todas primeiro, despois prenderles luma todas xuntas. Hai que deixarlles o espacio para que saia o fume. Claro, é que se desprende o lume antes, afogarían co fume. Meu pai xa me dixo que po ano tiña que ir cavar con eles ao monte. Oh, me dixo algo grande que Pero, tío, E despois, que se fai no monte? Pois seméntase trigo ou centeo. Remesinda, esta cargadeira é verdade que che tocou a ti en herencia, non sei? Sí, é verdade, pouco por parte do meu pai. E se souperas como é, non deberá haber bens nin lugares sin unha carballeira. Ten
folla, ten landras, ten leña. As carballeiras son unha regalía. Podríamos coller aí unhos poucos piñas para acender o lío. Ai, si muller, podemos coller as coqueiradas. Pues botar aquí. Mirarme sin, vemos, sí. Viñen a carballeira cos niños e ten permiso. Sí, muller, sí, non hai problema. Bueno, viñemos aquí pola sombra, verdad? Que porque é moi grande, moi bonita, podemos correr e brincar moito. Pois claro, a profe sempre manda. Bueno, non tanto que a veces mandan cheles tamén un pouco. Bueno, ahora que non tedes que preguntarlles algo. Xa sabedes Cantados unha todo canción? o que se fai no monte. Non, a canción cantámosla ao final. A ver, Pois eu creo que están esperando. a canción cantámosla ao final. Vamos a comer, pero estas vamos a acompañar, me parece. Acompañamos, nós tamén queremos acompañaremos entón. Moi ben, pero despois xogades un pouco con rapazas. Ai, claro. E quen fai as borreas, amiga? Que ches faga o teu home cando chegue, o Gormerxindo, que bo perdiceiro é el. E ti por que te metes co meu home? Se abondo tes ti na Pois a casa. verdad, bueno, tamén tes razón. Podríamos botar unha mão estes nenos. Comemos, xogamos, imos con vos. Podemos menos. Bueno, deixamos que elas preparen primeiro as viandas aí. E mentras, despois falamos, pero mentras podemos xugar nós outros xogos. Cantamos unha canción, cantamos unha canción. Pero se vou é para acabar, De acordo. A que canción queren elas? Como nos deixar? Maruxa, si vas, Antes de comer, imos botar aquí, porque aquí hai que comer, que son o das agachadas ou tres navíos ao mar. Pero mira, están todos sentados moi tranquilos. Tens que escoller catro persoas para que veñan a xogar. Ala, ti quen queres? cala a boca. Non o digas diante de toda esta xente, non te importa nada. Gabriela, tú ven. Gabriela, está claro, arriba. Bueno, o conto é... Dale un bocado de pan. Dale un bocado, se la vos despois. Que fino é o carro. Toma a mão da Tres navíos a la mar, Veña, ti que y ven. otros tres a navegar. A comerse. Vamos a estar comiendo. Ah, que buenísimo está. Home, yo padriño que non lle podía dar. Porque mi torrapaz yo le vou beber. No. A estas alturas xa non lle vai. Que buísimo, vou na beber.